Non é un segredo a importante aposta que a Mancomunidade do Salnés vén realizando por atraer o turismo internacional. Nos últimos 4 anos o ente multiplicou os seus esforzos. La estrategia no es otra de creer en nosotros mismos, los 9 ayuntamientos que forman nuestra comarca, cada uno de ellos tiene numerosos recursos. Aproveitando esta riqueza, a Mancomunidade creou dous produtos como a Ruta do Padre Sarmiento e a variante espiritual. Este ano, esta última xa traeu a máis de 5.000 peregrinos. Creamos un producto que consigue ya hoy en día 7 meses de presencia, que es la variante espiritual. Desde Semana Santa hasta el Pilar, por lo menos, tenemos visitantes en la comarca. Tamén incrementou a presenza do destino nas feiras internacionais e realizando viaxes a outros países, pero tamén presumen de oferta sobre o terreo. Dende a Mancomunidade xa traballaron con 49 turoperadores que visitan a zona en pequenos grupos. Es decir, de esos 49 turoperadores, el 78,8% a día de hoy están mandándonos turistas. Están comercializando los paquetes que nosotros le elaboramos desde aquí, que el cuadro técnico nuestro elaboró desde aquí. Outros 130 visitaron a comarca grazas ao convenio co Concello de Pontevedra. De feito, a colaboración institucional é outra das bases da política da Mancomunidade en materia de turismo. Destaca o éxito que nesta promoción internacional se conseguiu no mercado ruso. Un nivel de gasto elevadísimo, porque una pareja que venga, pues en el caso de los rusos, con un guía y con un traductor, eso tiene un coste diario tremendo para ese paquete turístico. Y el número de días, por ejemplo, esta turoperadora, la media son 10 días aquí. De cara ao futuro, atraer o turista francés é unha das prioridades da Mancomunidade. Tamén manter o nivel de calidade do produto, conscientes da forte competencia que existe nos mercados internacionais.